porque Raquel Atanes atopou o seu deporte. Pero sí, eu quero tamén dúas polo menos. E que fai? Podes ti collelas? Sí. Vale, pois xa está. Vale, pois eu logo chas pago. Raquel, Espera un que me momentiño, dixeron que estabas facendo deporte. Sí, que estou. Como Vale, está facendo deporte? vale, mamá. Vale, veña, pois nada, mercas, que logo chas pago un bico. Chao, chao. Estades ben? Pois, sí, estamos perfectas. Estamos perfectos porque estamos no noso momento cardio do día, Juan. Perdón? Que non te enteras, que moito vos metedes comigo neste programa porque decides que eu non fago ejercicio ningún e resulta que o que eu estaba facendo sen sabelo era practicando o deporte de moda. Estás Así que falando ya por levas. teléfono, Raquel. Estaba falando por teléfono mentras camiño e precisamente iso é o que se fai no phoning. Vale? Agora resulta que seguimos camiñando co móvil así na orella, pero seguimos andando. Estamos practicando deporte. Eu non sei que opina disto. David Balseiro, moi boas. A verdade é que levamos moito tempo facendo deporte sen Eu sen sabelo, sabelo, eu verdad? encantada. Sen sabelo, eh? Sí. Bueno, é unha disciplina, como sempre decimos, todo suma, non? Entón, se en vez de estar falando por teléfono, estamos dando un paseo, sabe? Non estamos sentados falando por teléfono, aproveitamos, quemamos unhas calorías, facemos un poquinho de mobilidade, todo suma, como sempre decimos. Pero isto computa como o cardio do día ou habería que meterlle algo máis? Onde está a trampa, veña? Se falamos por teléfono e podemos falar sen que a respiración non se corte, entón non estamos facendo moito cardio. Estamos facendo mobilidade, que está ben, pero se queremos un poquinho máis, hai que incrementar a velocidade ata que a respiración cústenos un pouco falar. Vale, hai que meterlle máis ritmo para que conte como deporte. Un pouquiño máis. Malas noticias, non estábamos facendo moito deporte, amigas. No, pouco. Nós estábamos xa pensando que tiñamos todo feito. Nada, es que caminamos pouco, sobre todo eu. Sobre todo por aquí non vamos correr, tampouco. Por aquí non imos correr, pero atención, toda a xentiña da casa, porque hoxe imos falar de outro tema que sempre nos ocupa e nos preocupa, que é a xubilación activa, a importancia de manterse activo, sobre todo, David, na terceira idade, as persoas maiores que empezan a ter outros achaques e xa non hai excusas. Porque, atención, imos dar unha serie de exercicios, imos aprender unha serie de movimentos que todos podemos facer con cosiñas que temos pola casa e nos van a axudar a manternos en forma, vale, amigas? Vale. Quedades a esta clase de gimnasia? Vale, sí. Veña, pois xa temos o deporte desta tarde asegurado, Juan. Deporte, disque. Es Sí. que deporte. Falar por de teléfono, deporte que Raquel calquera Atanes, os cousa, exercicios que ten son impresionantes. Pero ben, despois faremos eses exercicios. Por certo, algo que nos preocupa nestas datas, moitos decoramos os nosos fogares con plantas típicas de Nadal, que son moi bonitas, pero algunhas das que temos na casa poden ser tóxicas, tanto para persoas como para mascotas.